o B e fiximos o noso propio baúl cos nosos propios medos que agora vamos a presentar. Medas e lañas. Medo a chocar cas estrelas. Medo aos terremotos. Medo aos serpes. Medo ás bruxas. Medo a que me pise un elefante. Medo a que me pise un elefante. Medo aos monstruos. Medo que caia o sol. Medo aos fantasmas. Medo aos leóns. Medo ao choive de planetas. Medo a tormenta. Medo ás agullas. Medo que caia os planetas. Medo á morte. Medo a que unha mosca entre polo nariz. Medo a feridas con sangue. Medo a que me pique un escorpión. Medo aos esqueletos. Medo ao can do meu avó. Medo aos rebuños dos gatos. Medo a morrer de medo. Medo a quedar soa. Medo a que caia a lúa. Medo a que unha araña entre pola boca. Medo a oscuridade. Medo ao inferno. Medo aos zombies. Grazas a todos e a todas, en especial a ti, Fina. Gracias por estar no noso colexio e os invitamos a todos a, se queredes facer o voso medo, agardalo no noso baúl que estará nas clases de primeiro e que teñades un bo día.